Bueno, moi bons días a todos. Hai 25 anos, exactamente un mes de maio de 1984, case 100 alcaldes deste país reuníronse aquí na capital, en Santiago de Compostela, convocados polo Concello de Santiago e apoiaron unha declaración na que se manifestaba a necesidade de protexer e promover o uso da lingua galega na administración local. Chamouse aquel encontro de declaración dos alcaldes galegos reunidos en Santiago de Compostela e se recollían nesa declaración unha serie de medidas diversas para desenvolver dende os concellos o uso e a normalización do galego. Entre eles estaba o coñecemento do idioma para o acceso á función pública, a programación de cursos de lingua galega, o uso do galego en toda a documentación escrita e rotulación, a creación de servizos de normalización lingüística ou a promoción social do uso do galego mediante campañas en todos os ámbitos. 25 anos despois, voltamos a estar aquí convocados polo Concello de Santiago de Compostela, nesta ocasión presidido por Martiño Noriega, ca intención de determinar, de falar, de valorar que papel poden xogar os concellos galegos para que o uso do galego se normalice finalmente. Son tempos non demasiado bons para o uso da nosa lingua. As últimas enquisas anuncian un descenso do uso, sobre todo na xente máis nova, así que é moi interesante que reflexionemos sobre o papel que poden facer as administracións que están máis cerca dos cidadáns. Imos coñecer hoxe o punto de vista de diferentes alcaldes e representantes de diferentes concellos que están traballando dun xeito expreso pola normalización da nosa lingua, ese prezado ben colectivo e identitario que, como decíamos, necesita que o coidemos e que estemos pendentes do que se pode facer para normalizar, digamos, decía, unha situación que non é a mellor, probablemente das posibles e da que desexaríamos cada un de nós. Así que vouvos presentar a xente convocada para este debate, que pretendemos que sexa un debate aberto no que cada un exprese o seu ponto de vista, as súas ideas do que se pode facer. Están con nós, e empezo por este lado, Isabel Vaquero, Concelleira de Normalización Lingüística de AMES, moi bons días. Hola, bons días. Xulio Ferreiro, alcalde da Coruña, moi bons días tamén. Hola, que tal, moi bons días. Deste lado temos a Carmen Basadre, Concelleira de Promoción da Lingua do Concello de Lugo, moi bons días. Hola, bons días. Rafa Cuña, alcalde de Lalín, moi bons días. E Xosé López Campos, alcalde da Estrada. Bueno, enseguida imos introducir os diferentes aspectos que imos tratar esta mañá a través de diferentes vídeos, pero casi vos pido un titular a cada un de vos. Vou empezar por ti, Isabel. Se eu fora unha persoa allea a este mundo, se eu non fora galega, se eu vivira fora deste país, que me dirías, como me definirías, casi cun titular decía, a relación deste país ca súa lingua, co galego? Temos unha relación un pouco esquizofrénica ca nosa lingua, pero seguimos loitando por ela. Xulio. Sí, é unha relación amor-odio, non? Diría eu, pero efectivamente eu creo que o amor prima máis que o odio e temos que potenciar ese amor que está dentro de todos nós pola lingua. Por aquí? Sí, eu penso que tamén amámola e odiámola ao mesmo tempo, pero é un ben tan preciado que temos que seguir traballando por ela. Rafa? Creo que en Galicia, a día de hoxe, sigue habendo demasiada densidade de acomplexado por metro cuadrado con respecto á nosa lingua. Xosé. Eu creo que o noso gran patrimonio, como ben se dixo aquí, ben nombrou o alcalde de Santiago, e creo que, como ben persoa de patrimonio, temos que todos os días traballar para seguir cuidando e mimando, e darlle o cariño que comentaba o alcalde de Coruña tamén, non temos que mimar e cuidala moito. Bueno, pois, efectivamente, hai concellos que están moi comprometidos ca normalización lingüística, que teñen programas moi concretos para levar adiante, para tratar de convencer e de seducir os seus veciños de que o galego é unha ferramenta de comunicación de primeiro orden, que é un patrimonio no que debemos traballar e polo que debemos de sentirnos orgullosos. Así que imos escoitar algúns dos puntos de vista de algúns alcaldes, de representantes municipais que están traballando arreo e que están desenvolvendo determinadas ferramentas de promoción lingüística como estas. Non se trata de mirar para ningún outro lado, todos temos que comprometernos co que nos é propio, co que nos identifica,
co que temos a obriga de defender. Sempre habría que facer máis, non? Temos un departamento de normalización lingüística e temos tamén un grupo de goberno que está sensibilizado para promover o idioma, como ademais obriga segundo a lei de normalización lingüística, e ademais temos unha ordenanza que promove precisamente o uso do galego. Un concello pode facer moitas cousas. Nós, de feito, estámoslo facendo. Temos unha normalizadora lingüística, temos desde o ano 2009, accedemos a un programa da Diputación que continúa. Nós estamos a pé de rúa, estamos cos veciños e temos unha responsabilidade moi grande. O que hai que facer é pôr en valor o galego para que todo o mundo se anime a falalo. Desde os 0 anos ata que van á universidade. Cada quen na súa familia poderá falar libremente o idioma que se queira, pero nós o que temos que trasladar é que lle temos que querer o galego. María, eu estou merendando un bocata de nocilla e ti que estás merendando? Un bocadillo de xamón. Cada vez que perdemos unha persona que fale galego, pois estamos tamén perdendo parte da nosa propia identidade e do que nos fai sentir formar parte de un colectivo propio. A situación do galego nas nosas cidades pois deixa un pouquiño que desexar, non? Aquí en Vigo falano a cotío pois un 15%. Na pirámide poboacional falano máis a xente maior e vai diminuindo a medida que son máis novas as xeracións. Toda axuda é pouca. Ese conocimiento que debemos de perseverar en él para transmitir ás generacións futuras ven de eso, de apoio tamén institucional desde un concello. Temos que dar esa sensación de normalidade en todos os ámbitos da vida, ese contacto directo co veciño. De ter o galego presente no día a día, debe ser de transcribir a outros ámbitos, non solamente digo da cultura. Que un comercio teña a súa rotulación, a súa comunicación en galego dá esa sensación de proximidade, de achegamento, e para que eso se consiga tampouco é imprescindible que se subvencione, ni que se faga por imposicións. As leyes moitas veces, pois sí que existen, están aí, pero sempre digo que a mellor forma é o convencemento. E como se convence? Pois co natural, que sea bonito, que o perciban desde a base. Afecta a intimidade das persoas. Ti falas galego se queres, e tes que querer. E para querer, tes que darte conta, tes que tomar conciencia de moitas cousas. Entonces, é tamén un traballo de ir pouco a pouco, pois que a xente vai vendo o que eso significa. E dá má sensación de que hai moitas persoas que no exercicio dos seus cargos fan a defensa do idioma como unha cuestión de xesto e non como unha cuestión de identidade ou de convencemento. O galego ten que ser patrimonio de todo o pobo, non pode ser patrimonio de un colectivo ou de unha parte dese pobo. Entonces, ou todos nos identificamos co idioma ou senón dificilmente podrá ter moitos séculos de continuidade como xa son os que levamos. Bueno, moitas cousas as que se teñen posto encima da mesa nestes primeiros minutos de debate. Falabades de cousas moi concretas nese primeiro titular que vos pedía. Ti falabas de esquizofrenia na relación co uso do galego. O alcalde de Lalín falaba de complexo, de moito acomplexado que aínda vive neste país. Fixadevos, falamos 25 anos despois desa declaración na que se alertaban de determinados riscos que parece que lonxe de estar solucionados están peor. Así que a primeira pregunta ten que ver co voso traballo nos vosos respectivos concellos. Que podedes facer dende os concellos, sobre todo para escapar dese uso litúrxico que moitas veces ten que ver ca promoción dunha lingua, neste caso concreto do galego, dende unha administración? Que poden facer os concellos? Comezo eu? Sí. Ben, eu creo que os concellos teñen un papel importantísimo porque, bueno, xa é case un tópico, son a administración máis apegada á cidadanía. Dende os concellos desenvolvense programas económicos, educativos, de conciliación, de igualdade, de apoio ao comercio local. Hai moitísimas posibilidades de actuar transversalmente. Non dunha maneira directa de el gallego, non, sino de actuar transversalmente. Entón, por unha parte, tes a necesidade de regular, é dicir, de legislar
a nivel local, o que debe de ser a actuación do propio Concello e de todas as actividades que son propias do Concello, pero que, ao mellor, se levan adiante a través dunha concesión, a través de terceiros. Entón, o Concello como institución, sexa a través dela ou a través de terceiros, ten que ter un papel, digamos, exemplar. Eso por un lado, unha cuestión de legislación. Por outro lado, ten un deber de contribuir a sensibilizar. Como decía Rafa, sigue habendo moito complexo, moita actitude diglósica, moito comportamento diglósico. Non solamente hai persoas que falan castelán, hai moitas persoas que son galegofalantes e que se cohiben. Nun concello como Ames, que é un concello novo, estamos vendo que hai moitos nenos e nenas que se siguen criando en galego nas familias, incluso nos núcleos urbanos, e que cando chegan á escola, cando chegan ao instituto, non o falan, porque se cohiben. O mesmo pasa nas zonas rurais, con persoas galegofalantes. Entón, compre sensibilizar, compre ter actuacións que inflúan nas súas crenzas e, posteriormente, contribúan aos seus comportamentos. E, por outro lado, tamén ten que haber actuacións de tipo fomento. O fomento non é solamente, como decía, non me acordo quen era dos que saía no vídeo, non é solamente subvencionar ou actuar desde o punto de vista de ordenanzas fiscais e demais, que tamén se debe facer, por exemplo, no que respecta a actividades comerciais e de empresariais e demais, senón outro tipo de actividades a través das cales, por exemplo, a xente se apegue, por utilizar un... Imos falar enseguida de actividades, de cousas que están xa en marcha, pero, Xulio, como se rompe, digamos, o muro institucional? Porque o Concello pode ter unha vocación moi comprometida co uso do galego, pero, finalmente, a sociedade o usa ou non o usa. O Concello chega ata onde chega. Como se rompe ese muro institucional? A ver, eu creo que con naturalidade, e tamén con políticas de seducción. Eu creo que o que necesita o galego, baixo o meu punto de vista, son políticas e xestos que fagan o galego atractivo. Eu creo que hai que cambiar un pouco a ética do deber, o deber de usar galego, o discurso que eu creo que, puido cumplir o seu papel, pero nestes momentos non resulta seductor para moita xente, que temos que falar galego porque sí, porque somos galegos, e senón o galego morre. Este discurso do deber, realmente, a moitas capas da poboación xa non chega. Entón, temos que facer ese galego atractivo. Na Coruña, por exemplo, eu creo que na Coruña, efectivamente, a diglosia é un problema, pero na Coruña a realidade é outra, e se quere máis crúa. Na Coruña temos un problema de alleidade do galego, é dicir, hai moitos nenos e nenas que ven o galego prácticamente como un idioma estranxeiro, o cal é bastante grave. O que temos é que abrir eses espazos. É certo que na Coruña a situación de esquizofrenia, se se quere, é maior aínda, ou foi maior, porque eu sempre digo, a Coruña é a cidade do mundo con máis galegofalantes, pero ao mesmo tempo, simbólicamente, sempre foi unha cidade allea ao galego. Eu creo que incluso estas eleccións municipais demostraron que non era así. É dicir, que unha forza política que por primeira vez na Coruña fixese unha campaña 100% en galego e conseguise alcanzar o goberno da Coruña, demostra que na cidade da Coruña non hai un rexeitamento do galego. Supoño que as cousas costan moito traballo construílas, pero é moi fácil destruílas. Quero dicir que un alcalde moi pouco favorable, incluso mesmo hostil, digamos, cara ao uso do galego, probablemente faga moito máis dano do que podemos imaginar. Eu creo que si se fan uns alicerces sólidos, non. Efectivamente, nós temos que abrir espazos, temos que seducir, temos que intentar facer de mediador, incluso na sociedade, abrindo eses espazos para o galego, protexer tamén os dereitos dos galegofalantes, e despois, en un determinado momento, estas cousas teñen que solidificarse seguramente, para que, efectivamente, non poda haber pasos atrás. Pero, eu creo que se a sociedade está convencida e se a sociedade tira para adiante, non va a haber ninguén que poda destruílo un día para outro. Vou preguntar a todos accións concretas. Ti, Xulio, falabas de seducir a xente, de superar un pouco esa sensación de obrigatoriedade que podemos ter nun momento determinado, así que cousas concretas que en cada un dos vosos concellos estedes facendo, fruto da creatividade ou de ideas orixinais, sí que existen que estades poñendo en marcha, pero despois volvo a vos, pero empezo por ti, Carmen. Alguna acción concreta que nestes momentos teñades pensado poñer en marcha no Concello de Lugo para, insisto nesa palabra que utilizaba o alcalde da Coruña, seducir os lucenses para que falen galego? Eu creo que, campañas que se poden poñer en marcha teñen que ser campañas atractivas, campañas suxerentes que fagan que o uso do galego sexa
bueno, pues natural, non? E entre elas, bueno, pues nosotros estamos a traballar, por exemplo, coa Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, estamos co tema da oralidade, recuperando os cantos de taberna, recuperando todas esas nosas tradicións, que Lugo, por excelencia, é unha das provincias en donde a oralidade ten unha presencia moi importante. Ademais deso, seguimos traballando tamén con eles no Día de Rosalía, pois a través dos colexios, pois que fagan concursos de poemas en galego, e logo vamos xunto a Rosalía, ao parque, pois a recitalos con música galega. Bueno, pois dese tipo de cousas é no que estamos traballando. Agora tamén, bueno, pois seguiremos a traballar coa Mesa pola Normalización Lingüística para este Nadal poder escribir a carta aos Reis Magos e que, bueno, pois todos os nenos e nenas pois poidan despois participar en un concurso. Ou tamén a campaña das rebaixas que habrá que poñer en marcha tamén para despois do Nadal. Bueno, pois en ese tipo de cousas é no que queremos seguir traballando porque, además de traballar transversalmente en todas as concellerías, en todas as áreas de un concello, como pode ser, bueno, pues desde as bibliotecas, desde a rede de bibliotecas, en onde os contacontos, bueno, pues son en galego, que sea unha forma moi fácil de ir pouco a pouco que os nenos e as nenas se vayan metendo na súa lingua e lles guste dun xeito natural. Alcalde de Lalín, decías, bueno, eras crítico con ese complexo, que se ten feito mal en políticas de normalización, mesmo desde os concellos, para que ese complexo lonxe de desaparecendo, bueno, parece que está máis presente ca nunca, non? Non sei se en todos os concellos, en todos os ámbitos, pero, dende logo, en moitos sitios, sí. Eu se dixese que hai un problema co galego en Lalín, estaría mentido. Lalín é un concello eminentemente rural e non temos ningún tipo de problema, evidentemente para unha altísima porcentaxe da nosa poboación é a primeira lingua, nese sentido, pois, estamos tranquilos, aínda que sí que noto que hai unha nova xeración de persoas, xente moza, que sí se lles notan uns certos complexos a hora de relacionarse entre eles e que tenden a utilizar o castelán, non? Non sei se porque o galego non lles guste, pero sí, non sei se é pola influencia do medio no que se desenvolven, non sei se é pola influencia dos medios de comunicación, dos propios dibuxos animados, como decimos, nas edades máis cativas, este tipo de factores que influyen na súa relación. En ese sentido sí que nos preocupa, por eso estamos diseñando, elevo personalmente, ademais, a política lingüística, un pouco o desenvolvemento da política lingüística dentro do Concello, porque, como sabes, é un tema que me preocupa especialmente. Estamos para desenvolver varias campañas, unha, por exemplo, que se chamará En Lalín en Galego, que estamos desenvolvendo precisamente para animar a xente a que fale galego. Facíame moita gracia antes no vídeo, porque unha vez máis vía como algunhas persoas siguen falando de imposición do galego e nunca se fala de imposición do castelán, non? Normalmente sempre son os mesmos. Cando falan de determinado tipo de imposicións, sempre son cara ao galego, pero nunca son cara ao castelán, non? Isto creo que no subconsciente de algunhas persoas demostra determinadas cousas, non? Tamén hai outras campañas que xa están desenvolvidas en Lalín, que son unha que se chama Se de Lalín é bo, con respecto a nosa gastronomía. Eu creo que é unha campaña basada parte en feitos reais, Se de Lalín é bo, aquí teño que promocionar tamén, e outra tamén que en Lalín a cultura é igual á vida, non? Bueno, pois todo isto vai, lóxicamente, en galego e para promocionar, entre outras cousas, a lingua nai desta terra que tanto queremos e que tanto me molesta a mí personalmente que algunha xente, insisto, acomplexada, mire cara ao outro lado cando temos un problema. Pero temos que facer algo de autocrítica como país. Ti falas de xente acomplexada, bueno, pero hai un problema colectivo, digamos. Eu creo que, evidentemente, entre as institucións, se non dixese que o decreto do galego que está en este momento en vigor foi absolutamente prexudicial para a nosa lingua, estaría mentindo. Fui unha persona moi combativa, como moitísimos galegos que están aquí precisamente contra este decreto. Eu sei, porque falei con persoas que se dedicaron a facer este decreto, que o que tiñan pensado facer era moitísimo peor. Ao final, digamos que rebaixaron un pouco o listón, pero aínda así temos un decreto en este país que non se corresponde coa realidade idiomática na que deberíamos estar. Isto é a miña opinión. Alcalde da Estrada. Cousas concretas que se están facendo na Estrada para normalizar o uso do galego. Eu creo que aquí temos unha realidade que recolle perfectamente o que é Galicia, non? Creo que desde grandes núcleos urbanos ata o interior de Galicia, representado por Lalín e pola Estrada, bueno, pois fan unha foto bastante clara do que é o noso idioma e que a veces, pois, comentaba Xulio perfectamente, non? Do importante que é sentar unhas bases sólidas para que o galego non se cuestione
o seu apoio non se cuestione en función de quen poida ter a responsabilidade, como decíamos antes, como cargo público, de poñela en valor. Neste caso, nós temos unha herencia moi importante no noso Concello. Nós temos un servicio de normalización lingüística do ano 1989, temos unha ordenanza tamén que se data dese ano, foi dos primeiros normalizadores lingüísticos que hubo en Galicia, e tuvemos uns alcaldes que, independentemente da cor política, tuveron unha implicación e un compromiso moi grande ca lingua galega. Eso nos levou a poñer en marcha moitas iniciativas que hoxe están moi consolidadas. Esta semana, por exemplo, na Estrada, mañán temos a entrega dos premios de normalización lingüística, concedido por unha asociación que é Obrado, que leva xa 25 anos recoñecendo a labora de moitos colectivos en prol da lingua. Temos tamén a entrega do premio García Barros, que xa son 25 anos tamén, 27 anos, que conmemoran a figura dun escritor senlleiro en Galicia, que ademais poñen en valor tamén o uso da lingua galega. Temos moitas campañas de dinamización, falábamos dun aspecto que eu creo que non é menor, o aspecto transversal da lingua. Eu creo que temos que facer non só o papel dos alcaldes ou dos concellos é dignificar ou usar a lingua galega, sino que tamén temos que conseguir que dentro das actividades diarias e comuns do noso concello, na industria, no comercio... Disociar o galego dun feito cultural, que moitas veces a xente asocia unha cousa ca outra. No deporte nos facemos campañas cos rapaces, cos máis cativos, nas escolas deportivas, traemos a algún deportista galego importante, lle exiximos ou lle pedimos que se relacione con eles en galego para que os rapaces vexan que ao final dignificar a lingua é unha cuestión de todos, e creo que ese traballo e ese esforzo que temos que facer nas nosas políticas transversais teñen que facer do galego algo ordinario, algo común, algo do día a día, algo que a xente o vexa con naturalidade. E eu percibo que siga habendo problemas. Non somos un concello eminentemente rural e eminentemente galego, pero siga habendo xente que cando entra no despacho da alcaldía, e eu recibo os veciños todos os días no meu despacho, son galego falantes e cando se dirixen ao alcalde intentan forzar o castelán. Pasa vos? Moitas veces lle intentas trasladar, usted como se encontra mellor, en galego ou en castelán? Non, eu prefiro falar en galego, pero cando se despistan xa volven a saltar o tezo castelán, e iso significa que seguimos tendo un problema estrutural. Eu non sei se nas cidades pasa o fenómeno un pouco inverso, ese uso litúrxico que eu decía do galego que moita xente sigue tendo. Falo en galego cando estou falando cun micro diante ou nun pleno, por exemplo, pero despois deixo de falar galego en canto desaparezo da escena, digamos. Sí, bueno, ocorre, non é o meu caso. Non digo no teu caso, non digo no teu caso, pero tamén... Curiosamente, comentou o alcalde da Estrada, na Coruña a mí me comeza a pasar o contrario. É dicir, eu sempre fago a broma que donde recibo as visitas en alcaldía teño un sillón, eu me sento un sillón, ao lado están os visitantes e eu lle falo o sillón de falar galego, porque en canto sentan aí falan galego. É dicir, xente, bueno, empresarios da Coruña, xente que non te esperarías. Isto dá para unha campaña, o sillón de falar galego, en lugar de o rincón de pensar, o sillón de falar galego. Efectivamente. O poñedes ali María Pita, xente vai pasando. Eu teño ambas cousas, non? É dicir, a cuestión simbólica é moi importante, é dicir, eu creo que, bueno, que o alcalde da Coruña fale galego habitualmente, con naturalidade, etc., crea un clima. Pero, por exemplo, anécdotas, insisto, ti tes unha militancia co uso do galego, que aparte contrasta ca non militancia dos teus antecesores. E eu non sei, nas túas entrevistas, por exemplo, con representantes de outras institucións, digamos, da xudicatura, cal está sendo a resposta deles? Bueno, pois, fan un esforzo de falar galego aínda que non o sexan? Sí, é dicir, eu creo que a posición de poder aquí é evidente, poder simbólico, non? Porque, bueno, o poder é o que é, pero o poder simbólico, sí, de repente, nunha cidade como a Coruña, pois onde, en fin, as elites son castelán falantes, curiosamente, bueno, o alcalde ser galego falante, chega, e eu a veces vésome en reunións de 7 ou 8 persoas donde de súpetas todo o mundo falando galego, e o único que entrou falando galego nesa reunión era eu. O sea, que aí hai, digamos, e sempre, e eu creo que eso é moi importante, sempre sin ser autorreferenciais, é dicir, sempre sen falar de hoxe vamos falar galego. O sea, eu no Concello da Coruña nunca dei unha instrucción a un funcionario ou unha funcionaria de a partir de ahora eso hai que facelo en galego, e as cousas aparecen en galego. O sea, que a normalidade eu creo que tamén ten moito que ver. E despois, eu creo que os discursos amables e seductores. Eu, cando falamos da mocidade, eu creo que un dos problemas que ten a mocidade é que lle faltan certos referentes galego-falantes. Pois que alguén como Martiño, supoño que se un xogador do Depor, que non se xa, claro, un xogador do Depor que sexa non galego, que apareza falando en galego, como acontecía cos xogadores do Barça, por exemplo. Ou unha estrella do rock, ou, que decir, na nosa xeración,
por exemplo, o Xabarín fixo moito ben, non? É dicir, había referentes, Son Goku era un referente. As xeracións Son Gokus. Claro, pero agora iso non pasa. É dicir, eu non podo poñer prácticamente debuxos animados os meus fillos en galego, porque a non ser de 1 hora ou 2 horas na galega e se estás esa hora na casa, ben, e se non, non hai. É dicir, non hai audiovisual galego. Aparte entón do rincón de galego, de falar galego, que outras cousas concretas estades facendo na cidade da Coruña? Bueno, na Coruña, claro, partimos dunha situación complicada, onde nos últimos 4 anos non había sensibilidade polo asunto. Nos, a transversalidade da que se falaba, entendemos que o galego ten que ser transversal, algo que fixemos desde que chegamos é que a comunicación do Concello da Coruña é en galego. O Twitter do Concello en galego, Facebook do Concello está en galego, as notas de prensa saen en galego, iso é un cambio evidente, que todos os concelleiros e concelleiras e o alcalde empreguen exclusivamente o galego na súa comunicación, é un cambio. Nos agora temos que empezar a construir, que dotar o Departamento de Normalización, que ten unha única traballadora, para un concello como a Coruña, e que ademais se lle multiplicou o traballo desde que chegamos nós, triplicar o orzamento para a normalización, triplicar o persoal, eu creo que son accións importantes. E despois, introducilo, campaña de promoción do comercio polo Samaín, xa está en galego, eu creo que ir un pouco por aí. Isabel, cousas concretas en Ames? Bueno, en Ames, agora mesmo, claro, estamos herdando unha situación de 4 anos anteriores dun goberno que tampouco era como moi proclive, tampouco estaba en contra, pero tampouco era moi proclive. Como digo eu, o dato fundamental é que non hai partida orzamentaria para a normalización lingüística. Eso é a clave, non? Pero de todos os xeitos sí que se seguiron mantendo actividades que eu creo que son moi interesantes. Por exemplo, Ames é un lugar, non solamente é o concello máis novo de Galicia e o que máis medrou, ou dos que máis medrou, sino que tamén é un concello ao que chegaron moitas persoas de outros países do mundo. Unha das actividades que se conserva son os obradoiros de lingua e cultura para estas persoas que veñen de fora. Non teñen ningún recoñecemento celga, non hai... Son para persoas que chegan e queren coñecer mellor este país, a nosa xente e tamén a aprender a nosa lingua. Teñen moitísimo éxito. E non só iso, é que despois acaban relacionándose, crean grupo, é unha actividade moi bonita, que dá moito xogo. E despois, claro, sendo un dos concellos máis novos, con tantísimos rapaces e rapazas, críos pequenos e demais, procuramos que haxa bastantes actividades para eles. Ainda estes días estamos mantendo xunto porque hai un traballo constante cos equipos de normalización lingüística dos centros. Por exemplo, cos dos institutos e en colaboración coa Radio Municipal temos un concurso de teatro radiofónico. Entón, nos institutos traballan en grupos, fan os guiós dun radiodrama, digamos, ou dunha comedia e demais, van despois á radio, grábano, e iso é algo que aprenden moito de moitas cousas, non solamente de lingua, e é unha maneira de promocionar. Unha especie de laboratorio neste país minguante que temos, un concello que dice que medra é unha cousa bastante espectacular, xa un titular en si mesmo. Bueno, imos escoitar máis puntos de vista que teñen que ver con eses concellos que están facendo cousas e que querían participar un pouco nesta reflexión que hoxe nos convoca aquí a través do Concello de Santiago. Que ferramentas teñen os concellos para poder levar a cabo ese proceso de normalización, ese proceso de seducción, estas cousas das que estamos falando hoxe aquí en Compostela? Son varias as leis e os acordos que garanten e obrigan a empregar o galego nos concellos. A Lei de Normalización Lingüística do 83 sumouselle o Pacto do Hostal un ano máis tarde coñecido como a Declaración dos Alcaldes. Logo veu a Lei de Uso do Galego no 88 e o Plan Xeral de Normalización no 2004. A pesar de todas as normas, existen diferencias na política que segue cada localidade. A mellor política de normalización lingüística é a que parte da base de que a normalización lingüística ten que ser transversal, estar en todas as áreas, en todos os ámbitos de goberno. Son varios os concellos que aprobaron ordenanzas de impulso propias, outros aínda non o fixeron. A galeguización da administración pública, onde máis efectiva se fixo dende un primeiro momento, foi no ámbito das políticas locais. A materia pendente, máis ferramentas estruturais que acheguen planificación
e accións políticas. Puxemos en marcha a rede de dinamización lingüística. É moi importante que no ámbito de promoción da lingua e da cultura os concellos funcionen dunha forma agrupada, porque normalmente os programas que valen para un concello de un entorno determinado valen tamén para os outros. Un dos principais recursos cos que poden contar son os servizos de normalización. O que facemos como Deputación da Coruña é apoiar a que sexan os concellos quen o fagan e a que sexan entidades normalizadoras que o fagan. Temos unha liña de subvencións e axudas que se chama así a administración local, e logo temos as actividades que enviamos aos concellos nós directamente. Non están presentes nin contan cos mesmos recursos en todos os concellos. Tampouco fuxiron os recortes. Na provincia da Coruña andan sobre os 40 e algo os concellos que dispoñen de servizo de normalización lingüística nestes momentos. En todo caso, é unha cifra inferior a hai 4 anos, é unha cifra que nós queremos incrementar. O mellor que ten a normalización lingüística son os recursos humanos. O mellor que temos son as persoas. Quen máis pode facer por recuperar a lingua é a xente. Temos xeracións de persoas con moitísima formación sociolingüística, formación en dinamización, que poden axudar e contribuir xustamente a decirlle ás persoas, aos gobernos, que é o que poden facer e como se pode planificar. Romper con 500 anos de silencio administrativo non é fácil, polo que aínda queda traballo por diante. Bueno, Xosé López, falamos de ferramentas legais que están a disposición dos concellos para poder levar a cabo este traballo, pero chama a atención que se sigue incumplindo a lei. Incúmplese moito a lei en relación ca normalización lingüística do galego? Sí, eu creo que aquí se están tocando moitas claves importantes, non? E moitas delas son a veces esa obligación a que se sinten os representantes públicos de utilizar o galego. Non é unha cuestión normalizada e, por lo tanto, se seguen cometendo moitos erros, moitas veces por omisión, outras veces por pouco compromiso. Non? Falamos que, ao final, isto é unha cuestión de sentimento e é unha cuestión de que cada un, no exercicio das súas funcións, pois lle presta unha importancia, como decía antes o alcalde da Coruña, pois si para ti é normal prestixiar o galego, usalo e ser un prescriptor, porque ao final é o que son de ciencias, creo moito tamén nos prescriptores de opinión e ao final as persoas que teñen unha relevancia importante, si esa xente, esas persoas o utilizan con normalidade, o galego será algo útil e normal. Se queremos forzar, e que ao final eu coñezo moitos compañeiros, alcaldes ou representantes públicos que, se lle nota que usan o galego por obriga, en esos casos é cando moitas veces se cometen determinados erros que o que temos é que intentar estar aí, e eu creo que o traballo que están facendo tamén os normalizadores lingüísticos, e eu digo, porque ademais no Concello da Estrada, como decía antes, si somos pioneiros en este tema, o traballo que fan é extraordinario, non? Comentaba Goretti, ademais eu teño que, aquí como cada un tamén poñemos a nota ao noso libro, falábamos do que é importante a Estrada, pois hoxe temos aquí dúas persoas neste vídeo, tanto o secretario xeral de Política Lingüística como Goretti San Martín, que son estradenses, non? Son estradenses e son persoas moi comprometidas ca lingua galega, ainda que Goretti é vicepresidente da Deputación da Coruña, a súa familia, os seus pais e todos son da Estrada, e na Estrada si hai un xermen importante de uso do galego e eu creo que temos moito camiño por percorrer, pero é certo que eu son bastante optimista. Eu non sei en que sentimento vos produce e en calquer caso que pensades cando algún alto representante político deste país ou da administración fala o galego que fala. Eu non sei se credes que hai un problema. Bueno, acontece moitas veces, se vemos un pleno do Parlamento galego, por exemplo, algúns dos deputados que suben ao estrado, que tipo de galego falan? Que indica o feito de non querer corrixir ou de non querer falar un galego que, polas circunstancias que sexa, non falan ben, pero que podían falalo. Que vos parece? O galego que en xeral falan os representantes públicos? Se se pode facer, unha conclusión un pouco xeral. Rafa? É moi importante ser moi cuidadoso, precisamente, na utilización do galego nos medios públicos, e sobre todo por parte da clase política, por así decirlo. Aquí vemos como no noso país temos altos responsables políticos, como dirías ti, que teñen un problema de colocación cos pronomes, por exemplo, que é unha cousa bastante habitual, e a utilización de termos que non se corresponden. Outro día había a conselleira de Traballo, precisamente, que non sabía decir falcatruada, parecíalle que era unha palabra que viña de outro idioma, non sei se de euskera ou algo así, falcatruada. Pois, cando os nosos representantes políticos están facendo este tipo de cousas, son
son problemas que ten. Eu, por exemplo, eu creo que é moi importante a labor de Xulio, por exemplo, na Coruña. Eu quería pedir que trasladase algunha vez ao pleno o Club Financiero da Coruña para animar a xente dali tamén a falar máis galego, porque os altos empresarios deste país teñen que dar exemplo precisamente na utilización do idioma nai desta terra, e todos, dende o que é un concelleiro, que é un posto importantísimo neste país, hasta o propio presidente da Xunta, teñen que cuidar moitísimo a utilización do idioma galego, porque están visualizando o resto de persoas como fan. Algúnha reflexión en relación con este asunto, Carmen? Eu creo que precisamente eso procede de que, bueno, pois nos nosos tempos, polo menos nos meus, que xa teño a miña idade, pois a verdade é que vimos dunhos tempos en donde falar o galego, pois a veces estaba prohibido ou mal visto, porque era de nenos mal, de pobres, de xente inculta e desas cousas, che decían, non? Entón, claro, o tempo vai pasando, eso non é a realidade, o galego é o noso patrimonio cultural, é a nosa esencia de ser de pobo, e, bueno, pois, cando vamos aprendendo eso, pouco a pouco, bueno, pois, cometemos erros. A veces, nesa fala, non? En ese traducir do castelán ao galego. Pero a verdade que non vos chama a atención e que non vos vexo especialmente, pois non sei, enfadados con este asunto. A mí me chama moito a atención o baixo nivel do galego, as dificultades que moitas persoas teñen mesmo para falar galego, que están efectivamente traducindo constantemente, que colocan os pronomes ao revés, que utilizan tempos compostos. Daste conta que hai xente que utiliza moi ben fonéticamente o galego, fonéticamente, despois di niquelao, non? Bueno, pues este tipo de cousas pasan en política en Galicia, tristemente. De todas formas, eu creo, perdona, que discrepando un pouco, eu creo a importancia de que determinados cargos públicos, independentemente de que non se criaran, eu teño a sorte de que eu me criei nun ámbito de galego e, por tanto, o vivo con normalidade, non? Pero que xente que, ao mellor, non tuvo esa sorte e non o pudo facer, que se obrigue a expresarse en galego non é malo tampouco. Outra cousa é que, evidentemente, a veces... Que se obriga a expresarse e que se obriga a falalo ben, non? Tamén. Pero o primeiro paso... O mellor é tan fácil como que lle dedique unhas horas, non sei, un par de horas a semana. Pero o primeiro paso, e eu o sei, porque eu coñezo xente castelán falante, e o primeiro paso é romper ese medo a expresarte por primeira vez en galego, non? E seguramente supoña un problema importante. Falamos de falar en público, ou falamos de ter un discurso, non é sinxelo, acostúmaste co tempo e evidentemente o faz algo natural, non? Pero ese salto de terte que expresar en galego, eu son crítico, e digo que evidentemente os nosos representantes políticos teñen que esforzarse por ter e por utilizar o galego e utilizalo ben. Pero eu valoro tamén ese primeiro paso, independentemente que depois non se pode manter no tempo. Está claro que hai xente que lle pega patadas ao galego. Pero xa non é o primeiro paso, e que despois dunha maratón siguen utilizando os mesmos. Eu estuve no Parlamento galego e tuve a sorte de estar ali 2 anos. Bueno, había xente que daba patadas co galego, pero intentabas ou vías como evidentemente iba mellorando, e tamén é unha cuestión de superación, é unha cuestión de compromiso tamén. Eu creo que hai que darlle o valor xusto. Non xustifico que despois de 4 ou 6 anos nun cargo público sigas pegándolle patadas ao dicionario. Hai un alcalde do Partido Popular impoñendo galego aquí, o sea que... De todos os xeitos, ocurre tamén nos concellos, é dicir, que todavía moitos concelleiros e moitas concelleiras se expresan en castelán, incluso nos plenos. É dicir que por moitas recomendacións e moito que haxa unha ordenanza nos concellos que regule o uso do galego, bueno, pois hai moitos concelleiros e moitas concelleiras que se siguen expresando todos os días con normalidade no castelán, que non fan uso do galego. Algúnha reflexión, Xulio, en relación con este asunto? A verdad que eu aí teño unha opinión ambivalente, non? Por unha banda non me gusta, non? Que altos cargos, o presidente da Xunta, o presidente do Parlamento, etc., anden a patadas co galego, non me gusta nada, pero, por outra banda, eu teño certo medo ese rexeite de, bueno, como non falo galego perfectamente, pois directamente non o falo, non? Que eso, claro, nun representante público non, pero se pode trasladar un pouco iso, non? A xente común que... Non, pero a mí o que me chama a atención é que non sexan quen de facer a reflexión de escoitarse, de que teña xente ao redor, mira, hai que procurar mellorar un pouco, e que tomen medidas, porque supoño que é bastante fácil. Non digo que todo o mundo teña que facer os 5 anos da Escola de Idiomas, eu fíxenos, pero fíxenos por propio interese, non por obriga. Pero si é certo cando vai un cargo institucional e ten que representar tamén a un país, non? Como representa, sí, había que ser un pouco máis cuidadoso, non digo que non, pero, bueno, repito, eu aí teño un pouco un pensamento ambivalente, porque, bueno, non sei, penso que igual é mellor iso falalo, aínda que non sexa tan correctamente. É certo que é algo que co castelán non permitiríamos.
Claro, non lle non, permitiríamos a ninguén imaginemos, falar efectivamente, un que é unha boa castelán reflexión. Ti imagínate deficiente. Non, é certo. o presidente do Goberno de España metendo cada facendo 2 por 3, laísmos e leísmos e de todo. Sí, non o consentiríamos. Pero ten que ver un pouco coa propia excepcionalidade do galego, claro, da situación. Isabel? Sí, bueno, é un pouco o que acaban de decir os meus compañeros e compañeira. Por un lado, temos o caso de persoas que ves que se criaron en ambientes galegos, que son capaces, serían capaces de falar un galego perfecto, porque realmente teñen un mamado na casa, teñen unha boa fonética, pero que non teñen ningún cuidado, é absoluto desleixo, porque en realidade non teñen interese. O sea, é cumprir por cumprir. Por outro lado, sí que existe o caso de persoas que non tuveron esa sorte e que, sin embargo, están facendo o esforzo por superarse, que inda que metan patadas, eu sempre digo, sempre mellor falalo mal, esfórzate, sigue mellorando, pero fálao. E despois o que decía Carme, a min o que realmente me preocupa é que un cargo público neste país non teña claro que no exercicio das súas funcións o idioma que teña que falar. E é o que di ela. Hai moitos concelleiros e concelleiras novos que se negan, e que manteñen actitudes contrarias. O sea, parece mentira que estamos aquí falando 25 anos despois, non? Da declaración dos alcaldes, que teña todo o mundo clarísimo daquela que había que montar servicios de normalización, as ordenanzas municipais, etc., e que, bueno, pois, que cheguen a un pleno hoxe en día e que non queiran falar en galego, que se neguen a aprobar ordenanzas, como acaba de pasar en CEE, ese tipo de cousas que deberían de estar absolutamente superadas. Bueno, en Ferrol tamén houve unha moción extraña, non? Por parte de... Sí, pero ao final todo o Concello de Ferrol reaccionou. Sí, no, pero quero dicir que hai quen sigue tendo a tentación de facer este tipo de cousas. Conste que moitas veces non é tanto unha cuestión, digamos, política ou de partido, sino de actitudes persoais, de ignorancia, ás veces. Eu creo que o de Ferrol si é unha actitude de partido absolutamente, non é unha cuestión só personal, é absolutamente impresentable o que pasou, o que se intentou facer no Concello de Ferrol, que como moi ben dixo Xulio, reaccionou todo o Concello, non, contra iso. Falábamos antes de quen fala fonéticamente galego, eu lembro hai xa moitos anos unha reportaxe que fixera La Voz de Galicia, analizando fonéticamente quen falaba mellor galego, e o resultado foi que o que fonéticamente falaba mellor galego era Paco Vázquez, o entón alcalde da Coruña, a pesar de que non falaba galego, efectivamente. Bueno, vou vos pedir un exercicio casi onírico, imaginadevos que eu teño 16 anos, dádeme argumentos para que utilice o galego, para que mole falar galego. Hombre, eu creo que socialmente ese é un reto complexo a día de hoxe, non? Comentábamos antes aquí, eu creo que a xuventude identifica ao mellor o galego nun ámbito e o fala en privado e o fala na casa con normalidade, e mellor no instituto, na pandilla, pois lle costa moito falalo. Creo que a Televisión de Galicia no seu momento fixe un bo traballo en ese aspecto, hubo unha xeración que nacimos concienciados e medramos en galego, a día de hoxe eu creo que o que hai é que trasladarlle a normalidade do uso e sobre todo buscar referentes, non? Eu creo que temos que intentar trasladarlle mediante referentes esos prescriptores a xente moza. De feito, a min resulta un pouco extraño porque, por exemplo, na Estrada hai moitísima xente moza que fala con normalidade o galego, e vas aos institutos ou os escoitas na rúa falando, a maioría ou maioritariamente falan en galego con normalidade, non? Eu creo que o que temos que intentar é ser moi cuidadosos, que vexan tamén os seus referentes que utilizan con normalidade. En Galicia probablemente ese sexa outra das asignaturas pendientes que temos. A mellor vemos as declaracións de un xogador que se lle nota, un xogador de fútbol que se lle nota perfectamente que se criou nun ambiente galego polo uso que fai do castelán, e todas as súas intervencións públicas se fai en castelán. O referente de un xogador galego, neste caso do fútbol, ou calquer outro deporte importantísimo. En Santiago vemos seguramente co equipo de baloncesto ou cos equipos de fútbol sala, e temos que intentar buscar que esa normalidade se traslade tamén á xuventude. Pero é unha cuestión, eu creo que tamén é unha cuestión de revolución, igual que na parte política. Cando un é novo, ve as cousas dunha forma e a medida que vai avanzando, pois a va vendo dunha forma diferente. Eu creo que no uso do galego... Pero supoño que tamén é a forma de empezar, non? O sea, que convencer a xente moza, Rafa, convénceme, teño 16 anos, convénceme de que fale galego. Bueno, a ti é difícil convencerte algunhas veces, pero aparte de eso, eu creo que ten que ser unha certa naturalidade, que vexas que é parte da tua entorno, da tua cultura, da xente coa que te relacionas. Hai unha cousa moi importante para min, que son os medios de comunicación.
medios de comunicación en este país que ás veces tamén digo que son claramente acomplexados en galego. Non é normal, por exemplo, aquí estamos varios alcaldes, hai xente no público tamén que sabe perfectamente, que fagamos entrevistas en galego e que as traduzcan, as poñan en castelán porque son cuestións do libro do estilo dese medio. Son cousas que non son normais en este país e que están pasando e que perjudican moitísimo. A min teñenme pedido artigos para determinados medios de comunicación, pero pedíndomos en castelán. Eu negome a escribir en castelán. Se hai xente de sobra que escribe en castelán, díxeme a mí escribir en galego en un medio de Galicia. Entón, por eso pido aos medios de comunicación responsabilidade absoluta. Cando nos queiran facer entrevistas e se contestamos en galego, que as poñan en galego. Cal é o problema? Que van a ler 4 en Madrid ao mellor e que valles costar un poquinho máis saber o que queres decir, pero en este país, en un medio deste país, de capital galego, o que non é o lóxico que traduzcan as entrevistas. Ti crees que un xornal escrito, xa estou trascendendo un pouco o ámbito, unha curiosidade nada máis, crees que un xornal escrito integralmente en galego tería éxito comercial, digamos, se vendería, porque este é o problema. Despois eu son o empresario e o que quero é que a empresa gañe cartos suficientes como para poder pagar as nóminas. É evidente que en este país intentaron varios xornais en galego e que fracasaron por diferentes circunstancias. Non só por escribir en galego, senón por guerras entre medios, etc. Eu sei de que o que estamos falando sucede nos que están escritos en galego, nos que están escritos en chino. Non creo que o problema sexa o galego precisamente para iso. Lóxicamente, en este país temos que aspirar a ter medios en galego. Hai medios en galego que lles costa moitísimo manterse. Agora, afortunadamente, están as diferentes webs de información que tamén están en galego, están sobrevivindo máis ou menos, pero eu creo que necesitamos en este país que, polo menos, cando se fagan entrevistas en galego, que se poñan en galego, que non estamos pedindo nada do outro mundo. Bueno, Carmen, vamos voltar un pouco a vocación, a pretensión destas jornadas. Ferramentas concretas que ti botas de menos no Concello de Lugo ou ferramentas concretas que sí que estás tirando delas para poder acometer o traballo que tes encomendado? Pois a verdade é que nosotros aprobábamos unha ordenanza no ano 2012 e está recurrida por Galicia Bilingüe, co cal nestes momentos esa ordenanza está, digamos, paralizada porque ainda non houve resolución xudicial. E, bueno, pois temos... Porque o recurso paralizou a aplicación da ordenanza. Claro, en principio, pero, bueno, seguimos traballando igual e seguimos traballando igual no fomento, no uso do galego e eu creo que o que temos que seguir facendo é unha discriminación positiva co galego en torno ao castelán, porque todavía pois se necesita esa discriminación positiva e traballar no entorno e, como dixen antes, transversalmente máis na vida cotiá no uso do galego. E, bueno, e facer que ese galego sexa con naturalidade, que entre nos sitios, nas actividades, no tempo de lecer, en todo, bueno, pois con naturalidade, con normalidade, pois para facer. E logo tamén estamos traballando con dúas persoas que temos, unha persona que teño además o gusto de traballar con ela, que é Darío Xoán Cabana e que está no meu departamento, co cal teño unha satisfacción tremenda porque, bueno, é unha persona, como todos sabemos, pois... Falas de ferramentas desa ordenanza recurrida por Galicia Bilingüe, increíblemente, pero serían necesarias ferramentas de país, digamos, introducir... Eu creo que sí. Eu creo que sí, que despois de 25 anos chegaríamos a un momento en donde teríamos que os concellos plantexarnos de volver a traballar en rede, de sacar algo que conxuntamente podamos traballar. Creo que é moi importante o que decía aquí o compañeiro dos medios de comunicación, da prensa escrita, non soamente dos medios televisivos, sino tamén a prensa escrita, a radios, que é unha ferramenta fundamental para que as persoas se familiaricen co galego e que, sobre todo, a xente moza, si a través dos medios de comunicación, si a través da prensa escrita, da prensa oída e tal, eu creo que sería eso moito máis fácil. E logo, bueno, pois, mergullarnos máis na literatura galega que, desde logo, é ben rica e ben prolija para traballar con elo, non? Vou por aquí, Isabel, ferramentas concretas que tedes a vos a dispor, pero tamén ferramentas que botades de menos en Ames, que dices, bueno, pois si existira, bueno, pois ese traballo en rede do que falaba Carmen, non sei se cosas que teñen que emanar da propia administración galega, do propio Parlamento galego, ferramentas concretas. A ver, o que son ferramentas, as ferramentas existen. Si queremos
podemos utilizalas. As ferramentas, por un lado, podemos ter ordenanzas, por outro lado, é absolutamente necesario dispoñer de servicios de normalización lingüística, son os departamentos técnicos, como pode haber departamentos de medio ambiente, de urbanismo, son os técnicos, non? Os que desenvolven, os que poden programar. Evidentemente, basta, eso é inevitable, pero, sobre todo, a millor das ferramentas é a vontade. Podemos ter programas, plans de normalización lingüística, podemos ter legislación, podemos ter técnicos ou técnicas maravillosos. Pero a vontade finalmente depende, é voluntaria, quero dicir, é voluntaria, non? Sí. Non se poden construir vontades, non se poden forzar as vontades. O que importa é a vontade de implementar o plan de normalización lingüística a nivel de país. Porque, aínda que traballemos os concellos en rede, hai unha realidade superior que ten que abranguer o Goberno da Xunta. Ten que existir esa vontade no Goberno da Xunta para implementar o plan de normalización lingüística en todos os sectores. Non nos podemos centrar solamente na cultura, non nos podemos centrar solamente na educación. É imprescindible centrarse no terreo da economía. A xente necesita saber que para poder traballar, para poder desenvolverse, está moi ben, é necesario aprender idiomas, pero que tamén é importante traballar neste país na nosa lingua. Xulio, fala Isabel de vontade, pero, insisto, a vontade é voluntaria. Eu non sei como se construen vontades. Antes falaba da seducción. Ti lle facías unha pregunta a Rafa. Ti triunfaría un medio de comunicación hoxe en galego? Eu non faría esa pregunta. A pregunta que faría é, triunfaría un medio de comunicación malo? Sí. É dicir, que non fose atractivo para os lectores. Bueno, claro, non ten por que ir xunto. Pode ser bueno triunfar e ser malo triunfar. Ben, reconfiguro a pregunta logo. É dicir, a xente querería ler un xornal que non a informase, ou que desinformase, ou quería ler un bo produto. Eu pregunto. Eu creo que hai moitos xornais que desinforman. Sí, pero o que pasa é que hai hábitos de comprarlos durante moitos anos, non? Entón, o problema é sacar un novo, non? Se sacas un novo que é como que hai, pois non será bo, non terá éxito. Se ti sacas un bo produto, a xente o quererá. E dará igual que sea en galego ou en castelán. Pero non é un pouco inxenuo isto? Insisto, eu, de verdad, estou completamente de acordo contigo, quer dizer, a vía da calidade, imos seducir estupendamente, pero despois as cousas non son tan sinxelas, quer dicir, ao final, bueno, nunca se ensinou tanto galego nas escolas como agora, e estamos, en teoría, e estamos como estamos. O que pasa que eu creo que vimos ou estamos facendo política lingüística ás veces, e, oye, con todo o mérito que tivo a xente que deseñou as políticas lingüísticas e as dificultades inmensas, non? Dende o resistencialismo. E non podemos facer política lingüística dende o resistencialismo. Cando ofrecimos produtos, dicías antes que o galego mola, claro, cando ofrecimos produtos que molasen en galego? Cando foi a última vez que ofrecimos algo que molase en galego? Pois ese é o asunto. É dicir, eu son alcalde da Coruña porque falo en galego? Non. Se falas en castelán, sería alcalde da Coruña? Pois posiblemente igual, porque a xente comprou ou votou un determinado produto, unha determinada idea, unhas determinadas políticas, e non se fixou en se falaba galego ou non, pero se ofreceu algo que tivo éxito, que a xente o acolleu e que ademais estaba en galego. Bueno, pois eu creo que aí é onde temos que ir. É dicir, a xente foi a ver unha película porque estaba en galego ou en castelán, ou cando se va a ver unha película só porque está en galego, aínda que sea con todos os respetos un truño, é dicir, pois se va a ver a película só porque está en galego. Non, o que temos que facer é unha película que a xente quere ir a ver e ademais está en galego. Eu creo que esa é a vía por onde avanzar. Por eso falaba eu da seducción. Temos que facer atractivo o galego, non? Pois, que decías, que se lle pode dicir a unha persoa nova que... Pois dicirlle, oye, se falas en galego vas a ligar máis, por exemplo. Claro, un argumento estupendo que seguro que... Claro, non, que por aí van as cousas, claro. Pois sí, e que vas a ser o que fala en galego de clase e vas a ter un atractivo especial, pois, a lo mellor, sí. É dicir, pois, por aí, eu creo que podemos... Claro, eu lembro cando apareceu R, por exemplo, a empresa R, que sí que fixo unha política lingüística, bueno, chamativa, eu lembro que chamaba case a atención toda a política de comunicación, a revista que facía, que era unha estupenda revista e que utilizou o galego dende o principio, pero non hai moitos exemplos de empresas, non hai moitos exemplos, digo, non? De empresas, bueno, sí, pero siguen sendo excepción, non? E o éxito que tribuou esa campaña de Vivamos como galegos apela a algo que é o que estamos apelando. Hai que asegura que fixo máis pola identidade deste país que moitas campañas do nacionalismo. É posible que incluso que as campañas da Xunta de Galicia fomentando os medios en galego que non escriben en galego, por exemplo. Bueno, en calquer caso, ferramentas axeitadas é suficiente
suficientes, Xulio, as que tedes a vos o dispor os concellos? Hai ferramentas, hai que ter vontade de usalas e, sobre todo, hai que ir a eso, a ferramentas que teñan un poder de atracción, non? E, además, cando se fan cousas chulas en galego, teñen éxito. É dicir, o tema, por exemplo, de todo o público infantil. É dicir, ti fas unha obra de teatro bonita para os nenos en galego e que se esgotan as entradas e que a xente demanda máis, non? Se ofrecemos produtos, ofrecemos cousas atractivas, vai a ter éxito. E, bueno, iremos metendo a xente. Ferramentas axeitadas e suficientes ou botades en falta que apareza algo máis, bueno, que contribúa un pouco que se falaba aquí, a que a seducción bueno, pois funcione, digamos. Eu creo que ferramentas coincidimos todos en que existen, non? Eu poño un valor, porque aparte son o representante dos concellos na rede de dinamización lingüística, e temos un elenco importante de actividades que estamos programando, sobre todo nos concellos pequenos, a non nos funciona moi ben, ademais temos un espacio moi adecuado para programar actividades para os máis cativos, e a verdade é que un ve con certa ilusión tamén que cada vez se produce máis en galego, e iso tamén é unha cuestión importante, non? Porque a veces tamén é unha cuestión de que, o comentaba o alcalde da Coruña, que o que se oferte sexa de calidade. Eu creo que hai grandes programadores en galego a día de hoxe, creo que temos que aproveitar para que desde os máis cativos se acostumen a traballar e a participar en actividades que ademais son moi interactivas, e iso é moi bo, non só que vayamos a un teatro a escoitar, sino que os máis cativos participen e interactúen tamén co idioma, e creo que en esa liña o traballo que se faga é un traballo importante, se ademais por encima poden ligar en galego xa sería fantástico, non? Ou poden utilizar as redes sociais, que é un canal de información brutal a día de hoxe, e podemos facer algo atractivo para que os rapaces, os xóvenes de entre 14 e 18 anos ou 20 anos poidan ter unha canle de comunicación e podamos prestixiar o galego nas novas tecnoloxías, o mellor seguramente sexa o camiño que todavía nos falta por percorrer, non? Porque a día de hoxe o que non este nas redes, o que non este en internet ou no Facebook ou en WhatsApp, pois posiblemente non exista tampouco, e aí temos moito camiño por andar. E eu non sei se, Rafa, abundar no práctico que é saber galego, pola capacidade que tes de achegarte a, non sei se era o alcalde de Santiago o que decía na presentación desta xornada, non? A capacidade que temos de conectarnos con ese universo inteiro que é Brasil, toda a lusofonía, e eu non sei se a xente, bueno, acepta esa practicidade que tamén ten o galego. Eu creo que a lusofonía é unha ferramenta absolutamente fundamental a promocionar en este país para, primeiro, internamente, e despois tamén para relacionarnos con outros povos. Incluso, eu en este momento son alcalde, pero son empresario, a nivel empresarial, unha ferramenta tamén moi importante. Dende a empresa tamén se pode facer moito polo galego. A min, eu creo que se non houvese elementos distorsionadores, de disuasión, digamos, como por exemplo a cuestión de ver importantes responsables políticos deste país en primeira fila manifestándose coa xente esta de Galicia bilingüe. Eso fai moitísimo máis dano ao galego que calquera cousa beneficiosa que nos queiramos facer. É dicir, eu creo que temos que ter moitísimo cuidado con este tipo de cuestións, e que dende a empresa podemos facer moito polo galego, dende a administración pública podemos facer moito polo galego, dende as tascas podemos facer moito polo galego. Na LIN, por exemplo, queremos facer un festival potente, na medida que poidamos, lóxicamente, de regueifas, non? A regueifa como ese elemento tan fermoso que temos en este país e de promoción da nosa lingua. Bueno, pois este tipo de cuestións. Que o hip-hop galego, non? O hip-hop galego, pois o gallá... Non, digo que a regueifa é o hip-hop galego. Sí, é unha especie, sí, efectivamente, un poquinho máis avanzado no tempo, por así decirlo. A mí gusta moito a regueifa, a retranca, que é algo tan galego, pois é unha cuestión tamén intrínseca á nosa cultura, ao noso país. Son cousas fermosísimas que eu creo que temos que potenciar. Bueno, hai cousas que se están facendo, tampouco, bueno, compre que esta mañá acabemos todos facéndonos aquí uns aos outros, porque efectivamente estánse facendo moitas cousas, programas concretos que se están levando a cabo, chulísimos. Imos coñecer algúns deles, algúns que, por exemplo, tratan de ofrecerlle aos cativos que acaban de nacer a posibilidade de medrar dende o berce, bueno, pois falando galego e escoitando galego. Lara ten claro que se queremos o galego, o mellor que podemos facer por el é practicalo. Poñemos o gorriño pirata este que tes, esas orellas que te quedan sempre destapadas. Unha palabra que se me ocorre moi a miúdo é que o mellor podemos ilustrar é larafuzas, porque sempre ten a cara chea de babiñas e de restos de cousas. Por iso quere darlle a Nadia unha oportunidade que ela non tivo de cativa,
que a lingua entre na súa vida dende o berce. Apego sí que lle temos. A cousa é que, como todo apego, como todas as relacións afectivas e como todo o que está vivo, as linguas tamén son seres vivos, pois hai que coidalas, non? Para iso, Lara e Nadia contan con iniciativas como Apego. Consiste en ofrecer recursos para as familias que temos pequerrechos e pequerrechas e queremos educar en galego, recursos de tempo libre como propostas de teatro, cancións ou discos ou música. Lecturas, ofrecer materiais, posibilidades de lecer e de ocio. Música, rolos, contacontos, sobra onde escoller. Temos unha cantidade enorme de recursos en galego. Hai un mundo aí. Que pasa? Que se non se coñece, non se utiliza. O programa é froito dunha colaboración entre 13 concellos. Non é o único para os adolescentes. Está en marcha un proxecto colectivo para o fomento dos youtubers en galego. Para os que prefiren a dialéctica, os vídeos, o Club de Debate. Correlingua foi unha das primeiras propostas na que vimos traballar xuntos a varios municipios. Pouco tempo despois nacía Ciberlingua. Dende entón, os responsables de normalización locais non pararon de discorrer propostas atractivas coas que engaiolar coa lingua. Xogos, certames artísticos e literarios, un mapa para non perdernos polas parroquias de Vigo e tamén programas para fomentar o uso do galego en espazos públicos ou no comercio, como este do Concello de Pontevedra. Cos bolechas fomos de viaxe a Rois e descubrimos a historia de Vigo, programas que volven irresistible a transmisión do galego. Non queres mirar a cámara xa? Ui, ou si? Ai, mírase e falas. Bueno, cousas concretas, como decía, que se están facendo. Eu non sei, falouse aquí do Xabarín, desa xeración Xongoku, que efectivamente foi case un fito, non? No uso do galego entre a xente moza. Entre outras cousas tamén, creo, Xulio, porque escoitamos rock and roll en galego, non? Que era unha cousa como que o galego se asociaba a un determinado tipo de música, maravillosa e estupenda, pero non a outro tipo de música, a xente con crestas falando galego, non? E eu non sei, de todas as cousas que se teñen feito nestes anos a prol do galego, iniciativas, bueno, que consideredes que foron, bueno, especialmente interesantes e que ese pode ser o camiño para seguir por aí, Xulio. Sí, o camiño isto de, bueno, popularizar o galego polo que fan os rapaces, non? En realidade, e toda esa época, non, da televisión de Galicia volcándose no entorno urbano, a través do Xabarín, daqueles discos do Xabarín que non sabíamos de memoria, etc. Eu creo que fixo, bueno, ter certo orgullo, que fose máis, digamos, que se sentise máis propio o galego, non? Eu creo que esa é unha vía para traballar. Eu vi aí os bolechas son un éxito, é dicir, porque é unha cousa atractiva, aos nenos lles gusta e é prácticamente o único referente masivo, non, que hai dos nenos en galego. Pero que cando faz cousas de música, non sei, Pablo Díaz, Mamá Cabra, o que sexa, están os sitios a tope para ver ese tipo, e aos rapaces gustalles, non? Por eso eu sempre digo que facer ese tipo de cousas que aos nenos lles gustan é o que serve. Aí digamos, a letra con sangre entra, en este caso non vai por aí a cousa. Xosé, cousas que che gustaría destacar, como, mira que boa idea e que ben funcionou isto, do que estamos falando. Bueno, eu creo que, sobre todo, posiblemente funcionou moi ben aquilo que se fixo desde a proximidade, non? Eu creo que aquí, e volvemos outra vez ao inicio deste debate, a administración local, o que se fixo desde a política municipal, eu creo que na medida en que cada un foi programando durante moito tempo e aquilo que se sostuvo no tempo, que se mantivo durante moito tempo funcionando, eu creo que ao final crearon un hábito moi saudable dentro de xeracións. Nos, por exemplo, no caso do Concello da Estrada, a Radio Municipal. Foi unha actividade que fomos capaces de chegar a todos os... Aparte, unha radio que ten moita penetración no ámbito rural, pero tamén no ámbito urbano. Desde o ano 90 programamos íntegramente a Radio Municipal en galego. Eso de chegar a unha casa na nosa función de alcaldes ou políticos e chegar a unha casa e ver que está a Radio Municipal funcionando as 24 horas do día, emitindo constantemente en galego, chegando aos rapaces dos colexios para que poidan programar tamén na propia radio e poidan sentirse parte dese medio, pero creo que foi unha dos grandes acertos que, por exemplo, tuvemos no noso Concello. E iso familiarizou e popularizou moitísimo que moitas xeracións participasen na radio, se sentisen implicada e comprometida con ese medio e agora ten
unha proxección e unha importancia vital no que é o desarrollo do idioma galego no noso concello, e é natural, e todo o mundo, a nadie se lle ocurre chegar á radio municipal, á radio Estrada, e falar en outro idioma que non sexa o galego, e iso sí que crea uns hábitos moi saudables. Rafa, iniciativas concretas que queras salientar, mesmo de fora, eu non sei se tedes algún referente de normalización que se puxera en marcha en outros lugares, tú pensando en Cataluña, en Euskadi, non sei, Rafa. Eu creo que é insistir un pouco no que estamos dicindo todos aquí. Eu creo que non hai unha fórmula nova revolucionaria que digas, tío, gracias a isto podemos ir por aí. Eu insisto no da naturalidade. É moi importante en este país que vexan como ti falas galego, estás nos medios de comunicación, como decía antes Xulio de Martiño, son referentes importantes para que o galego entre nas diferentes capas da sociedade. Os teus fillos, falarles en galego aos teus fillos é moi importante. Eu falolles en galego e en castelán. E eles que falan? As dúas cousas. Pero veñen do colexio, digamos, con máis tendencia a falar en castelán que a falar en galego, é o que decía. Porque esta reflexión sí que me interesaba trasladala, non? O sea, acontece moito, casas nas que se fala galego, e os nenos, polo menos durante unha época da súa vida, despois, o mellor, cando se acaban cumprindo determinados anos, xa chegan unha reflexión personal que lles leva a tomar outro tipo de decisións, pero é moi frecuente que se produza ese cambio de registro entre pais e fillos, non? Sendo neno, por exemplo, falei toda a vida con meu pai, falei en galego, por exemplo, e con miña nai, máis en castelán, ao mellor, non? Pero tamén é riqueza, é dicir, non tens que excluir ao castelán de absolutamente todo, pero cando hai un idioma evidentemente en perigo, evidentemente en unha situación de inferioridade, o que hai que facer é potencialo para, cando menos, equilibrarlo, non? Estamos falando do idioma nai desta terra, non é o inglés, que tamén é moi necesario nesta sociedade para traballar, e para ter cultura, e para poder relacionarte con outros povos por aí adiante. Pero se primeiro non temos resolto o noso problema cultural, o noso problema de esencia de país, o noso problema que nos identifica no mundo, temos complicado facer o resto despois. Carmen? Pois eu penso que non hai ninguna cousa en concreto. Home, sí, no noso caso, por exemplo, eu destacaría o traballo no teatro, sí que produxo efectos desexables. Tamén o traballar cos nenos e cas nenas tanto a nivel de contacontos, de lecturas, dese tipo de cousas. Pero eu creo que, iso é unha parte pequeniña, pero eu creo que o importante todos os días, en todas aquelas cousas que se fan desde os concellos, traballar con normalidade no uso do galego, porque non se pode impoñer nada, porque canto máis queres impoñer unha cousa, entonces surxe o efecto, produce o efecto contrario. Isabel. As cousas concretas son importantes, pero o importante é a globalidade. Dende os concellos podemos facer moitísimas actividades. Haberá nenos os que lle gusten os contacontos, haberá nenos os que lle guste máis facer teatro. Cada quen ten a súa vía de entrada, digamos. O que é necesario que haxa globalidade para poder atender a todos eles. E hai moitas cousas que non dependen só dos concellos. Se despois eses nenos que na escola lles falan en galego, que podes facer actividades para que entre eles, que é o realmente importante? O realmente importante non é que na escola o seu mestre ou a súa mestra lle falen galego, que sí o é. O importante é que falan os nenos no recreo. Que falan os nenos cando están xogando entre eles. Bueno, pois, se aparte de todo iso, chegan a casa, poñen a tele e non hai programación para eles en galego na nosa TVG, se non hai películas que estean subtituladas, se non atopan sitios, xogos, pois para xogar a través de internet cos colegas, que poidan... Ten que haber unha globalidade de accións e que todas as facetas da vida teñan algo que lles poida interesar. Si non, vexo difícil. Bueno, estamos encarando a recta final deste encontro tan estimulante, polo menos para min. Quería recuperar unha reflexión que facía, creo que era o alcalde de Carballo. Me parece interesante que sexa él, ademais, quen facía esa reflexión, no sentido de decir que o galego non é patrimonio políticamente de ninguén, porque isto é unha cuestión que sí que se fala moito últimamente. Bueno, pois a identificación que nos últimos anos o mellor fixo moita xente de uso do galego con determinada opción política, que vou dicir abertamente que ten que ver con nacionalismo, por exemplo. E eu non sei se credes que isto aconteceu, se isto sucede, se a xente identifica falar galego con xente de determinado partido político. Sei que pode ser políticamente incorrecto falar desto, pero quería plantexalo tamén. Empezo por ti, Isabel.
Bueno, o que son os estudos sociolingüísticos parecen demostrar que efectivamente existe esa asociación. Por algo será. O sea, o que non se pode negar de ninguna maneira é o papel que xogou o nacionalismo xa, vamos, desde hai moitos anos no que é a recuperación do galego, a necesidade de prestixialo, de que ocupase o seu papel. Eso creo que ninguén o pode negar. Dito isto, que se debe... que efectivamente o mellor pode ser unha imaxe un pouco estereotipada e tal. Sí. O sea, hai xente que fai esa asociación, fala galego e bloqueiro. Claro, pero non teño dúbidas de que efectivamente existe unha base, non sei, o que poida facer Rafa Cuíña, ou Xulio, ou calquera alcalde ou concelleiro de Venegas, está claro. Pero isto non nega que tamén exista iso mesmo en persoas como José ou como xente do PSOE, que era o que me refería antes, que moitas veces non é tanto unha cuestión política como unha cuestión persoal. Por que en determinados partidos uns do mesmo partido, pois no seu concello non queren saber nada do galego e, sin embargo, por exemplo, Xerardo Estévez foi aquí un dos... Bueno, pois eu creo que por aí temos moito que andar, aínda que sí que existen hoxe en día algunhas organizacións políticas que o teñen tamén moi claro. Xosé, eu non sei se credes que incluso foi a máis esa identificación, que hai 20 anos, bueno, pois había máis normalidade, non había unha identificación tan... perversa, digamos, quen utiliza galego vai por aquí ideolóxicamente, Xosé. Mira, eu que son un defensor, evidentemente, da importancia da política na nosa sociedade, na nosa vida, evidentemente, ainda que nestes últimos anos este algo en cuestión, o papel dos políticos e das políticas na nosa sociedade. Dos malos políticos. Eu teño que decir que a política non ten por que entrar ca mesma intensidade en todos os ámbitos da vida. Seguramente, e posiblemente haya que facer unha reflexión, que o mellor a política ou os políticos non lle fixeron moito favor á nosa lingua, porque é certo que intentaron ou intentamos patrimonializar. Realmente eso, mellor, xera un rechazo, un rexeitamento por parte de determinados grupos sociais. Eu creo que a normalidade, falábamos antes, eu creo que os políticos, a lingua non é de ninguén, é de todos os galegos e todas as galegas, e a nosa responsabilidade prestixiala, independentemente de, pois cada un ten a súa sensibilidade. Eu teño unha sensibilidade alta en este tema, son fillo dun mestre de galego, son sobrinho dun normalizador lingüístico do Concello de Vila García de Arousa, son un rapaz que me criei nun colexio rural e, por tanto, o meu ambiente toda a vida foi do ámbito rural e foi en galego. Eu son unha persoa que o vexo con total naturalidade, nunca me interfireu na miña acción política. Para mal. Pero, Xosé, recoñecerás, por exemplo, estamos falando dos papéis que teñen que xogar os concellos para a normalización do galego, e hai moitos exemplos, seguro, de concellos que levaban a cabo determinados plans de normalización e que, ao cambiar o color político da corporación, eses plans foron agochados, non? Isto acontece, supoño. Acontece, eu creo que o que temos que intentar conseguir é que cada vez o seu efecto sexa menor. Eu decía antes, a importancia, por exemplo, no meu caso, no caso do Concello da Estrada, dentro do ano 89 se fai unha política transversal e unha política integradora do galego no noso ámbito social. Eso leva a que calquera alcalde, pasaron alcaldes de distintas cores políticas, nadie se cuestionou este tema. Este tema é un tema que está xa introducido na acción política diaria e, por tanto, é algo que se ve con normalidade. Nos na Estrada é unha cuestión que se leva trasladando, xa digo, máis de 25 anos. Temos unha actividade cultural en galego, unha actividade en galego moi intensa. Eu creo que aí é onde reside o éxito e onde reside a importancia. E despois, moitas veces, xa digo, os políticos a veces facemos algún flaco favor a determinadas iniciativas, neste caso, no ámbito do galego, eu creo que eso, buscar sacar a rendabilidade política ou buscar patrimonializar un feito concreto en relación á lingua, eu creo que non lle estamos facendo ningún favor á socialización da lingua galega, que ao final é o que temos que loitar. Rafa Cuña. Eu disinto un pouco na última parte. Mira, cuantitativamente é evidente que en este país o partido no que máis xente fala galego é o Partido Popular. O partido que máis... Cuantitativamente? Cuantitativamente, digo, o sea, hai moitísimos galegos que votan o Partido Popular que falan en galego, con toda a normalidade. Dito eso, cualitativamente xa é outra cousa. Desde ese punto de vista é diferente. Patrimonializar digamos, o nacionalismo ou a defensa do galego, hai moita xente que pode pensar eso, pero evidentemente en outros partidos tamén se fala con moita fluidez o galego. A mí o que non me gusta xa son cuestións como a que dicen non se pode facer iso, digamos que o que hai que facer é que normalizar esa
situación non pode ser o galego un elemento de confrontación política? Eu creo que sí. Eu creo que cando alguén quere destruir o idioma galego, o idioma desta terra, ten que ser un elemento de combate político fronte aos que fan políticas que fan eso, precisamente. Combate por unha cuestión de responsabilidade. Dito iso, eu recoñezo que no Partido Popular moitísima xente, sobre todo no ámbito rural, fala galego e todo este debate non existe para eles, porque é con absoluta normalidade. Pero eu creo que hai que facer un combate duro, a morte, hasta o último minuto contra aqueles que queren destruir o idioma nai desta terra. Só teño clarísimo. Eu non sei se neste caso tamén hai unha diferenza entre a Galiza rural e a Galiza urbana, na que probablemente os usos son diferentes. Eu non sei como vesti, Carmen, se houbo unha ideoloxización do galego tamén. Home, eu non sei, o que sí creo firmemente que o galego non é patrimonio de ninguén, sino que é patrimonio dos galegos e galegas. E despois, daí a que se poida algún partido político, alguna formación política patrimonializalo como seu, ou instrumentalizalo, porque ao final se utiliza tamén como un instrumento político, non? Bueno, pois, home, eu non o vexo así. Eu lle podo dar a razón, incluso a compañeira, que sí que é verdade que o Bloque Nacionalista Galego fixo moito pola lingua galega. Esa é unha realidade, non se pode obviar. Pero sí é verdade que non é bon facer dese discurso único. Eso non é bon porque vai en prexuicio da lengua e eso pode ser un detrimento no momento de chegala a usar. Eu creo que a lingua é de todos, que debemos de facer así, e que sea unha realidade, que non se pode atribuir ninguén pois ao patrimonio desa lingua que é nosa, que é o noso patrimonio de todos os galegos e galegas. Xulo Ferreiro? Bueno, é certo que, efectivamente, eu estou de acordo con ela que efectivamente, o nacionalismo tivo a súa función fundamental na defensa do idioma e en visibilizalo e en darlle pulo. Tamén é certo que estrategias normalizadoras basadas na identificación entre a patria e a lingua son complicadas, porque entonces estás deixando fora desa estrategia normalizadora aquel que non comulga coa primeira parte da idea. Por tanto, eu creo que se hai que ir a estrategias máis transversais, máis amplas e que rompan un pouco esa identificación, porque senón hai xente que non se va a sentir proclive. Esa é unha cousa. Ahora ben, eu teño que decir, aquí a utilización política do galego para mal foi do Partido Popular cando rompeu o consenso que existía, para intentar zoupar o bipartito co tema do galego. E eu eso teño clarísimo. Aquí, quen empezou a utilizar o idioma galego e o discurso da imposición e o discurso de que o galego había que reducilo na lingua ou ir a ese equilibrio falso do 50% no ensino, etc., foi o Partido Popular cunha irresponsabilidade para mí manifesta que rachou un consenso que durante a época de Fraga, curiosamente, estaba aí, máis alá de que despois se tomase en serio non un discurso en principio favorable ao galego e se introduciu como elemento de loita política o galego, ou neste caso o castelán. E iso eu creo que sí que foi un erro e foi un antes e un despois e que ten bastante que ver con onde estamos hoxe. Xosé, non sei se por alusións queres decir algo. Sí, eu creo que é incuestionable que quen legislou neste país e quen avanzou no plano de normalización lingüística ou nas leis que están en vigor foi o Partido Popular. Eu coincido en que no que eu milito, a mí non se me escapa moito de esos cernes do Partido Popular daquela época, no partido no que eu milito. E digo ademais, e o digo con orgullo porque é un partido galeguista, un partido galego, e é certo que en uns momentos determinados foi quen tuvo e quen puxo en riba da mesa. Menos galeguista do que foi? Eu non o percibo así. Eu tamén son a mellor ou son un político algo atípico e son unha persoa que me movo tamén nun ambiente e me encontro máis cómodo nun ambiente máis rural que nun ambiente máis urbano ou nas altas esferas do partido. Pero sí é certo que eu percibo que siga habendo un compromiso importante co galego no Partido Popular e sigue sendo un partido onde maioritariamente os meus veciños e os meus votantes, non sei se decir no 90 ou no 95%, falan galego, se relacionan en galego e viven en galego. E, polo tanto, eu
defendo que o Partido Popular ten que ser o partido que se parece, evidentemente, somos partido mayoritario en Galicia e somos partido mayoritario en moitos concellos de Galicia porque intentamos dar un discurso que se parezca o máis posible aos nosos veciños e que se sinten identificados. Eu creo que o idioma non é algo alleo á nosa sociedade, eu creo que é algo importante e está no día a día e no ADN da nosa xente. Outra cousa é que a utilización e o uso que fagamos ou teñamos que potencialo, pero eu creo que eso tamén é unha parte importante da nosa esencia e como partido eu creo que foi un dos xermes fundamentais do Partido A ver, Popular. Rafa, non sei se por alusións, pero temos que ir rematando. Pero compañeros da Coruña, non? Claro, por exemplo. E que non sei se hai moitos partidos populares. A xente do Partido Popular, deste Partido Popular desta década, por así dicilo, e ti evidentemente estás fora deste debate porque é certo que és galego falante, un entorno galego falante, non tens ningún tipo de problema, pero sempre vos gusta decir que o Partido Popular o que máis se asemella a Galicia. Eu establezco esa regla de tres, acollo, atomo, digo que como Partido Popular é o que máis se asemella a Galicia a día de hoxe, por eso temos este tipo de problemas en Galicia. Claro. Bueno, pois imos facer a última ronda, quedan 10 minutos exactamente de programa, iba a decir, de debate. Pídovos unha última reflexión de un minuto a cada un de vos, de compromiso de futuro, de que hai que facer casi, que esa vocación sintética do principio de análise, de conclusión e sobre todo de compromiso co futuro. Isabel, empezo por ti. Supoño que todo debería empezar por recuperar o consenso. Todos decimos, non, ninguén debe patrimonializar a lingua, e estamos todos de acordo, pero todos debemos defendela. Entón, non é solamente unha cuestión de se encabezan unha manifestación cos de Galicia bilingüe, se a legislación se a cambian outro decreto, non, é que os orzamentos da Xunta destinados á política lingüística reducíronse a menos da mitade do que eran. O sea, son detalles importantes que, compre recuperar o consenso, compre estarmos todos de acordo, polo menos en que obxectivos queremos e como queremos leválos adiante. Iso creo que é o fundamental. Xulio Ferreiro, alcalde da Coruña. Sí, bueno, un pouco de acordo, non? É difícil non estar de acordo nesta última ronda. Que queremos todos? Bueno, pois que efectivamente se utilice máis o galego, que cheguemos máis e que eu creo que sexamos tamén innovadores e imaginativos nas estrategias, non? Eu creo que debemos ir a estrategias e, bueno, seguramente o entorno urbano nos leva máis a iso, estrategias que non vayan ao pasado, non? É dicir, mira que bonito era o galego, mira ben que facíamos antes, mira canto tocábamos a gaita, porque a xente, pois a lo mellor non lle interesa a gaita, pero si interesa falar galego, si pode sentirse próximo a falar galego. Por tanto, eu creo que separar o galego de toda unha panoplia de cuestións que hai que comprar o pack entero ou non compralo, para mí esa sería unha primeira cuestión bastante importante, e despois, ter estrategias imaginativas e atractivas e basadas, sinto ser un pouco repetitivo, basadas na seducción. Para mí eso é o fundamental, non? E esa idea que decías ti antes de que falar galego mola, pois eso é o que temos que facer. Temos que dicir que falar galego mola. Carmen, dentro do Concello de Lugo. Tamén recuperar ese consenso, pero precisamente para que non dependa solo das vontades. Entonces, me parece moi importante recuperar ese consenso. E logo seguir traballando na transversalidade do galego nos concellos, e eu creo que iso é o fundamental. Rafa Cuña, alcalde de Lalín. Eu creo que xa falei bastante, só decir que o Galla no futuro próximo este tipo de encontros non teñan ningún tipo de necesidade, o sea, se xan algo surrealistas porque non temos un idioma en perigo en este país, aínda que a cousa pinta bastante mal. Xosé López. Eu son optimista, e son optimista porque aquí estamos representados un grupo de alcaldes, heteroxéneo. O alcalde da Coruña, o alcalde de Lalín, está o alcalde de Santiago tamén con nós, de Compostela, o alcalde da Estrada e outra moita xente. Creo que se abre un novo ciclo político. E iso nos ten que levar a ser optimistas e a reflexionar sobre aspectos que poñamos en riba da mesa que para nós sexan importantes. Se todos coincidimos, eu creo que un dos acertos grandes nas estrategias de política lingüística foi poñer o foco como referente aos concellos, como a administración máis próxima. Se nos concellos, é certo que hai un novo perfil de alcaldes e responsables políticos dunha xeración que ven con unhas ideas claras en relación ao tema da lingua. Eu creo que sí o é, non? E vexo moitos alcaldes que, independentemente das súas ideoloxías ou dos partidos que representan, si teñen a sensibilidade co galego. Si parte de aí o noso compromiso é real e non é só un compromiso de vir aquí a unha tertulia, se realmente nos temos ese compromiso co galego e o trasladamos na nosa acción diaria,
Eu creo que o galego, por esa vía, pode ter futuro, e son as administracións locais un pouco esas antenas repetidoras, esos 314 antenas repetidoras que temos en Galicia para poder prestixiar o noso idioma e para poder normalizalo, para poder facelo normal no uso e no noso día a día. Por eso creo que por esa vía somos optimistas, eu creo tamén no consenso, creo no diálogo e me gusta, ademais, o debate, me encanta o debate, creo que é positivo, que hoxe fixemos aquí, creo que é algo, un chanzo importante que acabamos de subir e creo que nesa liña moitos dos que estamos aquí e a quen representamos como alcaldes dos concellos de Galicia, eu creo que temos moito traballo por facer, pero as perspectivas, por o perfil de persoas que están ao frente das alcaldías e polos responsables políticos que ten este país, eu creo que as perspectivas teñen que ser boas, non? E ese é o camiño o que temos que seguir. Bueno, pois o galla dentro de 25 anos non sexamos convocados unha vez máis polo Concello de Santiago e pola Coordenadora de Traballadores e Traballadoras de Normalización da Lingua. Eu recollo dúas conclusións que teñen que ver co que levamos falado nesta hora e media. Parece que é necesario darlle un pulo novo o que ten que ver ca normalización do galego, probablemente con ferramentas diferentes, como se está falando aquí. As cousas non son iguais que eran nos anos 90 ou nos anos 80, esa palabra tan repetida e creo que compartida que ten que ver ca seducción, e é unha mensaxe de optimismo. Hai posibilidades, hai xeito de facelo e hai interese social, probablemente. Simplemente hai que saber tocar as teclas axeitadas para que, como decíamos desde o principio, este tipo de reunións en 25 anos non sexan necesarias. Gracias a todos, Xosé, Rafa, Carmen, Xulio, Isabel, moitísimas grazas, e grazas tamén á coordinadora por convocarnos e por ter a oportunidade de falar destas cousas que teñen que ver co que somos e co que queremos ser.